Hola, boas, ¿qué tal? Bueno, eu son Quique, son de Polo Correo do Vento, decidimos facer este vídeo aquí pues, para contar un pouco o que é o programa Vivencias de Muller, que fixemos o Concello de Poio. E Vivencias de Muller? Vivencias de Muller é un programa no cal o Concello premia a vida de cinco mulleres do Concello de Poio e cinco veciñas que tiveron unha vida chea. Grazas á súa vida, á súa biografía, pois todos e todas, pois podemos ter unha vida moito mellor. Unha vida xenerosa e unha vida boa para con todos os veciños. O programa, pois, compón un libro que distribuímos nos coles, unhas actividades que fixemos nos coles, e agora tamén ten estes vídeos un pouco para dar coñecer as vidas destas mulleres. A primeira que imos falar é de Manuela. Manuela é unha muller que é de Raxó. Manuela, unha muller de Raxó, que desde moi nova, o que fixo foi traballar. Traballou moito, cando ela recordaba, cando era pequena, que pasaba o día traballando, botando as patacas, indo dar de coñer os porcos, indo ao muiño, axudando na horta, limpando a casa. Traballou moito, moito e ben, pero sempre feliz. Unha rapaza sempre feliz. Recorda o contenta que iba cando iba á escola. As gañas que tiña de aprender ali na escola, como aquela mestra que viña ali a dar raxó, a dar clase, esforzábase moito para que os nenos e nenas aprenderan. Manuela seguiu a súa vida e comezou a traballar na conserveira de Romai. Comezou a traballar na conserveira de Romai. Que podería facer na conserveira de Romai? Xusto, conservas. Facían conservas de bonito, facían conservas de sardiñas, facían o mexilón. Tiñen que limpar moito, porque había que meter uso. Por exemplo, as sardiñas había que metelas nas latas, había que limpar o peixe, había que limpar logo todas as máquinas. Era de todos os cardos que tiña que dar un pouco na casa. Sempre sorrindo, sempre feliz, sempre facendo a xente que estaba ao seu lado, pois moito mellor, unha vida moito mellor. Manuela logo foi medrando, logo traballou noutras cousas. Traballou nas bateas de Michelin. Traballou nas bateas de Michelin. Fixemos dous sectores que están sempre unidos ao mar. Temos que cuidar o mar que temos en Poio. Ali nas bateas de Michelin iba a traballar, saía no barco que saía do Peirao de Raxó, iban cantando coas amigas, iban cantando por todo, porque iban moitas a traballar nas bateas. As bateas de Michelón, vos sabedes que son como as granxas onde está o Michelón. Son estas estruturas que están no mar, que cortan unhas cordas e ali o Michelón pégase. Elas iban cantando na barca que iban cara as bateas. Cando facía o inverno, facía moito frío. Ai, como que cando temos frío. E chegaba ali e facía moitísimo frío. Dabanlle de comer, traían, porque estaba todo o día na batea. Levabanlle o mellor unha pota de caldo, que estaba frío, pero estaba moito mellor. E no verán, no verán moitísimo mellor. No verán moitísimo mellor, por que? Porque no verán non facía tanto frío, e logo de rematar, que facían? Bañábanse no mar, nadando. Era un traballo moi duro, porque non había maquinaria. Pero ela era moi feliz, porque estas mulleres foron todas unhas mulleres felices. E Manuela é unha muller feliz. Pasou na súa vida momentos alegres con outros momentos tristes. Pero ela sempre tirou palante, tirou dos seus fillos e fillas, axudándoos moito. É unha cousa moi fermosa ver como queren moito a esta muller. É unha muller sempre feliz. Unha muller que lle encantan os bailes, ir aos bailes, ir, por exemplo, ir aos bailes da Saleta e de San Gregorio, ali bailando ela moito, non perde o baile, encántalle bailar, encántalle cantar, encántalle... Ah, cantar, vou contar tamén, que non perde unha para poder cantar cancións de Ana Gabriel ou de Rocío Dúrcal, como ponse a cantar, e como cociña para a súa familia, como pórtase ben con todo o mundo. Por todas estas cuestións, por unha vida chea, de axudar a xente, de ser feliz, e de ser boa persoa, sobre todo, é polo que este ano Manuela é unha homenaxeada
con este galardón, con este premio de vivencias de muller que monta o Concello de Poio. Esta é a primeira das mulleres. Un bico enorme, mando vos.